Que tal, señores e señores? Son as 6:33 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, mira que pasou xa o Nadal, pero sigue sendo un mal asunto. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas maravillosas que ademais son vos cociñeiros. Porque si son vos. Témonos aquí todas as tardes, na Galega, na súa, e non son outros que Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Dicen na súa porque a Galega é de todos, entendes? Claro. Entón, a xente tamén di, home, pois claro, a Galega é nosa porque pagamos entre todos, entón, é nosa, é así. Como estás, Xulio? Moi ben. Ben? Un pouco liado, con todo o speech que me acabas de soltar. Pero gustou, Sí, quedoume claro, ademais. Quedouche claro, non? A Begoña, que tal lle quedou? Eu quedoume moi claro. Non sabes nin o que dixe? No. Nin se importou? Bueno, sí, pero tampouco tanto. Bueno, igual a xente da casa xa se deu conta de que volvemos a ter as cores normales do Voltas co Prato porque, rematou o Nadal. Rematou. É unha pena. Empeza a Costa de Xaneiro. Chegou a Costa de Xaneiro, que eu creo que é a peor de todo, Uf. Sí, Agora... sí, sí. Boa. Hai que aforrar. Hai que forrar. Pero temos unha proposta para a Costa de Xaneiro espectacular e que creo que lle vai gustar moito a xente. A ver que nos trae Tere de Ordes. Feliz año 2024. Boas tardes, me chamo Tere e son de Ordes. Eu cando teño unhas latiñas sea de mexillós, sea de sardiñas, entonces preparo unha botiña, a cebola, o pemento, a noria, guisantes, se hai pola casa, creo que sí tamén hai. Boto a latiña de mexillós, arreogo bastante, botiño un poquinho de viño blanco, 5-10 minutos como mínimo, boto e igual, e o deixo cocer, ao lento, e aí está a miña receta. Isto fago eu, pero pode haber máis ideas, pois que me fagan outra, a ver como está. A todos os que me estén vendo, sobre todo no pueblo, moitos bicos e que posedes moi ben este ano que ven. Es una lata el trabajar. Todos los días te tienes que levantar. Vale, xa está. Estamos por orquesta, Xa está. Era o chiste de es unha lata. Non? No, a primeira. Bueno, Sí, o mellor pillámola costouche, todos. por isto digo. Bueno, aquí teño ademais a chave da felicidade, que non é outra que Un sacacorchos. o abre latas. Son todos, Aí está. Son todos abre fáciles. Abre fácil, gañata. Abre viño. Abre viño. Abre viño. É que decir, se me fixese falta, podería abrir unha lata. Sí, pues eso quería verlo eu. Bueno, é igual, que imos cociñar con conservas porque ademais ven moi ben, non? E todos temos nas cenas da casa nestes días moitas cestas que houve, moitos agasais ou incluso moita xente que veu ás casas e dixo, pois toma, mira, un melocotón Aldívar, pa ti. Ou que queiras. Que ricos, Que ricos. Aparte de eso tamén é moi recurrente. É moi recurrente, si, sempre o di, Xulio. Sí, Te é que é verdad, me Sí, gusta sí, moito. Aparte que é moi saludable. Pois pedíennos algo con conservas que vai facer don Xulio Mato. Pois mira, eu vou utilizar dúas diferentes. Vou facer un potaxe. Ajá. Sonanche eses favós que se fan moitas veces con perdices cabechadas. pa día de frío, Pois sí. vamos a facer o mismo cunhas fabas de bote e uns mexilóns en escabeche de lata. Unha lata. Unha lata de mexilóns e un bote de fabas. E vamos a facer un guisiño super rico, super sinxelo. E cunha lata pa canto che dá? Unha lata dá pa 4, o sea, pa 2, pero se queremos facelo así en plan festa, usamos dúas latas. Dios, dúas latas de mexilón vai usar Xulio Mato, Atención. Begoña. Pois eu vou facer con varias conservas diferentes. Vou facer tamén un guiso, así un potaxe de pataca, de garbanzo, cunhas sardinillas así. Un poquinho de ovo cocido que vai quedar riquísimo. Sabedes moito que vai frío, non? Porque... Ostras, se fai frío. Como lle peta estes días? É o día de facer Sí, isto. sí. É o día das conservas. Pois, señoras, cociñamos con conservas no Voltas co Prato, quedamos con Begoña Vázquez. Veña, chao, Xulio. Chao. Vamos allá. Aquí, a ver, contame, que Por diciste mira. que vas a utilizar pataca, garbanzo, que máis? Todo en conserva. Todo. É Como un todo. potaxe super sinxelo, super rápido e super sano. Todos Vale. estes botes... Espera, atención, porque isto vai ser un pouco... É todo super. A tope. É Mira, todo en conserva. sardinillas en aceite de oliva. Vamos usar un pisto, vamos usar uns garbanzos que xa veñen cociñados e unhas patacas cocidas. ¡Pataca! Pataca, nunca é biches. ¡Pataca! Mira, Pataca de bote, de pataca de conserva. bote, sí. É moi recurrida, tanto para asados, Sí. para... Claro. Eu Tú, se queres... viño na casa a miña tía todos os días do ano. Pataca en conserva. Non, pero na túa non o que pintaba máis- mal, eh? No, o que máis se utiliza en Arzúa é a pataca. Pódelo abrir. Podo abrilo, sí. Espera.
A ver que se vexa así. Abres. Como se abre isto? Eu abro así, Espera. a golpete. A ver, de verdade. Xa está. Ah, Ves? Queres outro? Que pensabas? Mira, a ver, dai. xa está. Listo. Moi ben. Un golpiño pequeniño, sin ser moi brutos. Home, está guai o de truco, maravilla. porque moitas veces dinche, no, ábreme aquí que non dou. Con darlle así, pam, Un xa está. golpete, teñe que entrar un poquinho de aire. Ah, vale. Por Sí. iso hai xente que lle dá a veces co coitelo, así, tac, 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 Xulio, tac. por exemplo, utiliza a técnica do coitelo, eu utilizo a técnica do golpe. Ah, vale, vale. Bueno, que dicía Begoña que vai utilizar a técnica das conservas, pero Sí. non sei que é o que vai facer. Como se fai un guiso? O que vamos facer é un guisiño moi sinxelo, moi rápido de facer e super nutritivo. Xa verás. Un pouquiño de allo. Ajá. Vale. Deixamos que se Se cociñe faga un un pouco. pouquiño e vamos ir sacando os garbanzos, por quitándolle todo. exemplo. Vamos a quitar a auga que non nos interesa. Vale. Claro, é que eu entendo que esas conservas están todas cociñadas, non? Isto xa está todo cociñado. Entonces, aí vai. Aí vai. Isto xa está todo cociñado, entonces é que Aguanta non chuego. escollín moi ben o... No, pero poño aí, que non pasa nada. Vale. Que se me queima o allo. Aí vai o allo. Ah, non Esta está. vitrocerámica xa deu problemas a semana pasada. Vai a que fixo- tope, pero mira, No, no. botámoslle xa o tomate. Esta vitrocerámica fixo que outro Xa día está. que aliase un pouco Estefanía Colmeiro, Sí. Xa está, xa está, xa está, mira, mira, xa está. Listo. Mira, botámoslle un pouquiño do tomate. Vale? Dios. Así. E agora o que vamos a engadir para espesar esta salsiña que vamos a facer vai ser un chisquiño de fariña para que se nos cociñe. E tela que deixar cociñar, claro. Vamos a deixar cociñar un pouco, vamos a baixar un pouquiño o lume. Sí, mellor porque vai empezar a saltar. Bueno, se a xente da casa cociñe con conservas que nos chame 664-483419. Ese é o teléfono da Volta Escoprato ao que tedes que chamar tamén en xaneiro, tamén en febreiro, tamén durante todo 2024, porque recordade que ademais de falar con vos, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outra no Volta Escoprato da televisión, das conservas. A ver, Mira, o importante desto é que non pensemos, o garbanzo xa está cociñado. Vale. Entonces, canto nos vai a tardar en facer isto? Canto tardamos en facer esta comida? Moito menos. 15-20 minutos, e que hoxe non hai ningunha magia. non vas facer nada de máis? Nada de magia. O sea que en 15 minutos vamos ter listo o noso potaxe. Claro, Xa verás. Acabou o Nadal, a máxe se marchou, marcharon os Nin reis. gas, pouca luz e pouco diñeiro. Isto é unha maravilla. Perfecto para xaneiro. Pa xaneiro, perfecto. Perfecto pa xaneiro. Mira, ahora xa temos aí. Vamos a engadir xa o garbanzo. Ajá. Vamos a botar todo. Isto é que se mesturen ben os sabores e pois darlle o tempo xusto a cada cousa, porque Claro, isto é que xa está isto- cociñado, É que xa está cociñado. Claro, non vamos tardar nada. Quentalo, como quen di. Sí, cantalo e darlle sabor. E darlle saborciño. Agora vemos que rehogámoslo así un pouquiño Wow. e vamos a engadir un pouquiño de caldo. Buah, que ademais un potaxe de garbanzos así en un día como hoxe, Neste caso, día 8, con frío. Claro, que home, algo quentiño. Hai nevo por toda Galicia xa. sí, sí. Vai frío, estás de maravilla aí na casiña co teu potaxe de garbanzos feito por Begoña Vázquez que me vai regalar nun tupper. Que maravilla. Sí. Marcho con Xulio Mato, veña, a ver que nos conta. Son de Santurce, como aquí o noso amigo. No, non son de de Santurce non eres. No. Pero bueno, Pero ti estive cerca deli tamén, eu estive cerca de Bastante tempo, Santurce, sí. 2 aniños ali, en Bilbao, Que estudiando. esa vida non volve, cañotas. No, Bueno, verdad. un refritiño de verduras. Ah, o teu Vale. ten máis elaboración que o de Begoña. No, non ten que teña máis elaboración, pero bueno, eu teño menos conserva, entón teño que enriquecer un pouquiño, vale? Vale, entón- Con restos que teñamos pola nevera, como ves un trociño de pemento, media cebola, outro trociño de outro pemento, uns champiños que se están empezando a poñer un pouquiño pochiños, vale? Entón, facemos con todo un sofrito, que vai ser a base do noso potaxe, que tamén vou facer un potaxe, e vamos a botar tamén uns tomatitos. Todo isto temos o mismo, temos as mesmas verduras, temolas en conserva tamén, Todo isto. Hai pochado de cebola, hai pochado de... E temos que fijarnos moi ben sempre nos ingredientes e buscar que sexan os máis naturais posibles, que non leven es. Si leva é mal. Se leva E, la E non es bien. Atención ao truco de Xulio Mato. Vale, la E non es bien. Se vedes unha E nos componentes das vosas conservas, Evitadias. A conserva que quede no súper. buscamos conservas ao natural. Vale, conservas ao natural. Que o maior conservante que tengamos é un sulfito, que sexa produto dun vinagre, que é Claro. un ácido para conservalo. Senón, estos son tratamientos térmicos, vale? É super saludable porque é un tratamiento térmico. por facedelle Nada máis. caso que eu, facedelle caso a él. Vale, eu Que neste diga. caso, por exemplo, utilizamos os misilos en escabeche, que aparte do tratamento térmico que se dá para a propia conserva, leva o vinagre que nos vai axudar a que se conserve. Bueno, está guai porque a estrategia de hoxe do programa, a estrategia que temos é baleirar a lacina. Valeirar de todo. O que teñamos que sobrou do ano
23. 22 e 21. E de 22 e 21. Claro, porque estos son porque hai conservas conservas que duran... Hai conservas que duran moitísimo. Moitísimo. Por Bueno, exemplo, todo o que serían- teñas que sexa xa no último ano de conserva é o que utilizamos hoxe. Moi ben. Chegando a conserva. Mira, estas foron do 23, pois seguramente caducarán no 26, no 27. Claro, 3, que é o 4 bo que, aninhos, que é o bo que teñen, que eso é invirtes. Bueno, que vou facer? Por darlle unha alegría despois a ese potaxe, vamos a meter un poquinho de tociño ibérico tamén. Esa é a parte... Esta é a parte- Non todo é conserva en Galicia. Non todo é claro. conserva, nin todo ten que ser legume. Claro, non todo vai ser legume, mami. Pa que vamos ser Entón, mira. sanos de todo? Bueno, creo que chegou o momento de chamar a nosa convidada do día de hoxe a ver que lle parece todo o que temos preparado a nosa queridísima amiga Tere de Ordes. Un aplauso para ela. Buenas tardes. Hola, Tere, que tal? Tere. Como estás? Feliz año. Feliz ano. Feliz ano para ti todos. tamén. Como estás? Ben. Ben. Sí. Mas ti facías como un potaxe, non? Sí, sí. No vídeo. Sí. Pero queres máis ideas para conservas, porque ao final... Claro. fan falta. E os garbanzos, os comimos. Comiches hoxe garbanzos? Sí. Bueno, pois vas ter que repetir. Vas ter que repetir. Vente, vamos ver o que fai a nosa querida Begoña. Moi ben. A ver, Hola, Begoña. Bego, Hola, contalle boas, que Esther. Benvida. Tere, Tere. Tere. Ai, Dios mío. Esther é Esteve. Ela é Tere. Bueno, eu vouche facer unha potaxe de garbanzos con un pouquiño de pataca tamén en conserva e un pouquiño de sardinilla. De sardinilla. E despois Ah, moi ben. vamos a relar un ovo para rematar a faena. Ah, Tere, yo que fixe. pataca en conserva. Todo. Algúna vez viches pataca en conserva? Non, Ves? hasta hoxe, Ves? nunca. Hai cousas que Pois mira, sempre é moi sorprenden. sinxela, Pero mira. de traballar. Xa ven totalmente cociñada, entón o único que vamos facer é que se nos ferve, levantarlle unha fervura para que nos colla sabor e listo, xa está. Sabes o que está ben isto, Bego? Porque moitas veces as patacas, como non son todas iguales, parece que teñen unhas formas un pouco raras. Se queres deixar o prato bonito, Estas son perfectas, Sí, son- veñenlle xa redondiñas, Sempre perfectas. peladiñas veñen perfectas. Vale, E vale, despois, vale. por eso, para Aí un está de polo venda, asado, para unha costilla, para cualquier cousa así, e queremos presentar así un Maravilla. asado bonitiño, estas quedan Pois é a perfectas. primeira vez que as vexo. E non levamos traballo nin en pelar. entón vas facer un guiso e despois que vas facer? Quer dicir, estás con isto e despois Ahora incorporar... isto, engadinlle un poquinho de caldo de verduras, e ahora que lle vou botar é a pataca. Moi ben. Deixamos levantar despois un poquinho a patata que colla sabor así un minuto ou dous. Lentiño tamén. Xa está cocida. Estamos vendo patacas en conserva Oba. nun guiso de garabanzos en conserva e tomate en conserva. Sí, mira. Todo. Non pode haber máis cousas conservadas nese prato que estás Sí. vendo. Ainda lle podemos meter máis cousas, pero xa verás que rico queda así, eh? E despois vas meter a sardiña, non? Depois voulle, Que é o que lle falta, a para sardiña. rematar de todo, voulle colocar as sardiñas, voulle deixar que levante un pouquiño, relo o ovo, xa temos un platazo. Pois isto é o que temos por parte de Begoña Vázquez. A ver que lle conta Xulio Mato a Tere. Vamos, Hola, Arriba, pai, Tere. Tere, arriba, pai. Moi boa, benvida. Está, igual, A gracias. Pues mira, eu estou Gracias. facendo un refritiño, mira, con cebola, con restos que tiña pola neveira, vale? 4 champiñóns, un poquinho de cebola, pemento vermello, pemento verde, e botei tamén un poquinho de tomate cherry e unhas especias que se xa chegas cheira un poquinho a romeo Sí. e cheira a persil, Bastante. vale? Riquísimo, eh? E teño aquí un caldiño que me sobrou tamén dunha sopa de peixe que fixemos para reis, coleina, e teño aquí, como ves, un poquinho de que vai ser... Non se tira nada, Aquí eh? non se Caldo tira de nada, reis. Que va. Caldo de reis, Claro, nunca mellor dito. os caldos cando facemos unha sopa se xa de cocido, botamos o fido e todo, podemos despois escurrila o que sobre. A pasta non é recomendable conxelala, pero ese caldo conxelamos e temos para outra vez. Claro. Pois este sería un caldiño deses conxelados. Ahora deixamos que se siga facendo e voulle botar estas fabas, que é simplemente o bote ca auga que traen. A auga que trae. Claro, porque estos son fabas ao natural ca súa auga. Claro, porque Nada Enormes, máis. grandes. son tamén conserva son son o favos en natural, conserva, eso é o natural. coa súa auga, vale, vale. E con cuidado de non rompelas, porque como están cocidas xa son máis delicadas. Pero mira, xa vamos tendo un guisiño, estou no facendo para 2 persoas, pois xa temos un guisiño maravilloso, que levamos Bastante. 10 minutos de programa, xa estaría. De verdade, para a xente da casa que isto está sendo en riguroso directo os tempos e todo. Sí, non hai, sí, non Os hai, tempos e todo. non hai. O sea, en 15 minutos, o que decía Begoña, temos un prato de cuchara Sí, sí. maravilloso, para estes días de que fai frío. Sobre todo, sí. Bueno, Sobre todo Tere, recordoche que el vai meter uns mexilóns tamén en conserva, ela vai utilizar sardiñas, así que vamos ter algo de mar nos dous pratos. Non sei que che parece, tesme que comentar. A min os dous me están gustando moito, moito. Non hai ningún que digas ti... No, no. No, De momento no. Pois, co corazón dividido, vamos a dicir a Tere de Ordes que se sente no sofá dos sufridores, despois chamámoslo. Un aplauso para Tere, gracias. Gracias. Graciñas, un aplauso para Tere. Está con nós, con a volta do prato. Ai, señoras, señores, acabou o Nadal. E aínda cos adornos a medio recoller, como temos nós por aquí, chega o drama da Costa de Xaneiro, ou non.
As conservas que tedes nas vosas lacenas poden salvar unha ou varias das vosas comidas con sorprendentes resultados. Sardiñas, mexilóns, berberechos, todo vale. Ou casi. Calquera conserva pode ser protagonista dun prato de culler, deses que quentan o corpo, sobre todo en días fríos como hoxe. Con patacas, legumes, pasta ou arroz, podedes facer un guiso con aires mariñeiros sen sair da casa. E sí, podedelo facer aínda que sexa luns. As conservas non lles afectan as mareas, nin as borrascas, nin os luns. Probade as nosas propostas e xa nos contaredes, falamos tamén polas nosas redes sociais, como sempre, en @avoltascoprato. Aí, seguídenos, por favor, que queremos seguir medrando como medra ese guiso que está facendo a nosa querida Begoña. Hola. Begoña, que tal o teu guiso? O meu guiso, mira, aí está, perfectísimo. Mira. Algo lle botou esta muller, Un pouquiño de pimenta. Sí, xa vexo como... Además está volvéndose como máis Mira, espeso, verdad? claro. Está espesando aí. Espesouse porque lle fixen, botelle un pouquiño da fariña. Antes, sí. Sabes, botelle un pouquiño da fariña, entonces o que che fai é espesar un pouquiño esa Está moi salsiña bonito. que usamos. Está Mira, precioso. bonito e rico. Sí, Queres sí, probar unha pataca? Sí, por favor. Veña. Porque realmente estou sorprendido co tema das patacas. Non fai falta que me des enteiro. Xa sei, Cachiño, home. Toma, chégache ben. A ver. Chégache ben, Se de casualidade vos caeu nunha cesta de Nadal patacas en conserva, Mira. mirad de que maneira utilizalas, porque senón tampouco sabes moi ben como utilizalas. Sí, moitas Non veces estás acostumado. esta pataca tamén o que podes facer é sacala da conserva, deixala escurrir ben e por freíla. Para que lle quede por fora unha costriña, está moi boa. Está moi rica. Está riquísima, Está moi sí, boa, sí. moi boa. Pero sí que é verdade o que diste, que gracias a facer todo o que lle fas, ten outro sabor. Sí. Incorpora os sabores do... Só de que todo o lle que botou. afervas un pouquiño xa che empeza a coller sabor. Entón, agora, aquí o que vou facer é, mira, vou abrir as latas. Cantas latas vas a utilizar? As 3? Non sei cantas trae, pero bueno, eu creo que con 2 nos chega. Tentino de non cortar, que as latas estas... Sí, hai que ter cuidado. Hai que ter un pouco de Mira, isto xa dá para 4 personas. Aí va, Ves? 4 Atención, ou 5. o que ten aquí para 4 persoas. Pa 4 persoas, ben. Bastante ben. Sí, e as sí. sardiñas para cantas persoas, o sea, cantas lle pas poñer por ración. Por cabeza, home, por 2 ou 3, non? Tú cantas comes? Home, eu como moito sardiña, Pois entonces, Poño un o que tú... pouquiño. Te poño unha lata para ti. Vale, E xa está. vale, moi ben. Pero No, bueno. son grandiñas, son das grandes. No, son sardiniñas. Bueno, home. Mira. Bueno. Aí A está. ver, quen di Problema- sardiña, di chicharro, Claro. agulla, O problema sabes, caballa, tamén lle queda moi O ben. problema destas sardiñas é que ou as abres continuo ou se non rompen, verdad? Os acantas. Hai que ser ter delicado tino, con todo, cañotas. Sí. Mira. Esa é unha, creo, Esta é unha, sí, esta é boa, grande, Esta pa ti. Aí vai. Esta deixo pa ti. Bueno, pois con un par de latiñas xa Un par de amañas, latas xa arranxamos o guiso, Sí. Témonos que dar conta que leva máis cousas, claro. Sí. Pois moi ben, espectacular polo momento o guiso de Begoña. Imos ver como vai Xulio. Como? É o que queres? Eso que teño eu, mexilón. É o que Aí tes. tes. Aquí o tes. Mira, aquí tes. Aquí o tes. E aquí tamén. Como é un día especial, vamos a Sí. utilizar 2 latas, vale? Claro. Bueno, mira, Quedabanche 3 na casa. quedaban vai 3, utilizarlos. esa guardámosla para outro día. Para Claro. facer un bocadillo. Por favor. Está boi. Esa lata queda guardada para facer un bocadillo con Xulio Mata. Eso é. Esta lata de aquí, de verdad, queda guardada. Entón, como dixemos que era mexillón e escabeche, verdad? Correcto. Mira, isto xa o temos digadiño, agora vamos a botar escabeche, mexillón e todo, Botas todo. Botamos todo, porque o que queremos é ese toque de vinagre do mexillón, vai nos axudar Hola. a enriquecer. Moi chulo, moi espectacular. E atención, porque utilizou as fabas que estaban ao natural. Eso, Coa súa propia auga meteu aí dentro. E agora o escabeche tamén do E agora o mexilón. escabeche do mexillón, do mexillón que xa nos está fervendo aí, e aquí teño o touciño que che dixen. Vamos a ir botando por aí para que se vaya simplemente fundindo. E tan pronto este fundido o touciño, prato listo. 16 minutos. Isto é un Moi ben, escándalo. De sabor, de textura. Está Mira, proba. sendo moi guai. E como, de Proba. verdad, que arrecende moitísimo o Proba escabeche ese todo. caldiño, xa verás. A ver, atentos, Boa, Tony Luismo. Claro, é super sencilliño, Oh, super sabe os sinxelo. cabeches, sabe os Claro, cabeches, sabe os pero ten un cabeches. toquiño porque se disolve en toda a salsa, verdad? Que Ahora guai. mira como se está fundindo xa, que vai quedando transparente. Pois repartimos cartiños para a xente que está na casa. Imos alá. Que legume utiliza Xulio Mato no seu prato de Pois conserva? mira. A ver. Fabas Velas, estupendas. velas. Mira, fabas, mira. Estás vendo na casa, estás vendo, mira que Mira fabas. que, bueno, son favos, pero fabas válenos. Pero fabas válenos. 664-483-419. Mira que iso, Ese é o teléfono da Voltas co Prato, o paraíso das fabas. Que legume utiliza Xulio Mato Fabas, fabas. no seu prato?
Fabas, chamanes, paraíso da 50 fava. euros. Paraíso da fava. Mira, mira, mira como vai quedando, mira para aquí. Como mira se derrete, Como vai quedando Guau. o noso touciño. Recordemos que o touciño é de porco ibérico, Sí. Pode ser de porco da casa tamén, Sí, ou sí. de calquera porco, vale? Sí, sí. Pero neste caso collemos o ibérico, aí está. Mira como Ves vai como se quedando desfai, traslúcido, sí, sí. pero non dou collido, vai co tonto, hombre. Aí está. Ves. Mira, mira. Vaise cociñando, entón xa o temos. Moi ben. E agora deixar repousar. Ahora o único que ten que facer é desfacerse, non? No. O touciño, que digo. quede traslúcido xa o temos. Mira, xa apagamos, deixamos repousar, porque o guiso ben repousar un poquito. Vamos a repartir cartiños, imos a Coruña. Fernando, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, Cañota. Como estás? Moi ben, aquí véndote. que che parecen as conservas que utilizamos hoxe? Pois moi útiles, hai que aproveitalo todo. Claro que sí. Tienes estas persoas como a min que sempre ten pois atún, mexilóns e cousas así en conserva na casa ou ti pasas deso? No, zamburiñas, berberechos... Guau. Berberechos. Claro, pois aquí Berberechos. imagínate aquí Polo os galego. berberechos son as zamburiñas. Os berberechos están moi ben tamén porque se pode facer con un montón de cousas, con arroces, con Co que queiras. queiras. No, co as que zamburiñas queiras. igual. E as zamburiñas Pero tamén. e os mexilóns, que os mexilóns sempre son... Parece que bailar camar fea e non. Sí, sí. O mexilón é moi A mí sano, gusta moito, é de moi toda a sano, vida, de está toda a moi vida. rico. Son moi do mexilón. Bueno, pois por 50 euriños, Fernando, que legume utiliza hoxe Don Xulio Mato? Botolle fabas. Moi Moi ben. ben. 50 euros que van para a Coruña, para Fernando. Moi ben. Gracias. Pois, Fernando, espero que se portaran ben os reis, un bico moi grande, vale? Pois sí, gracias a vos. Veña. Chao. Hasta luego, Vaya chao, ben. chao. Moi ben. Deixamos a Xulio aquí, marchamos con Begoña. Veña, aí queda. Gracias. Yo me lo guiso, yo me ¡Ah, qué boa! Moi boa. que dicho de Juan. Yo me lo guiso, yo me lo como. Como Juan Palomo. O que pasa é que neste caso vai guisar ela e comelo eu máis Tere. Ou Tere máis eu. Vamos Mira, a comer. ves, que pintaza temos, ahora vámonos rematar cun pouquiño Vale, de... está precioso, Berixela, así. É riquísimo, é rápido. Mira, resolveche unha cena, unha comida, sabes? Ai, A legume que é tan boa. De verdade que... Mira, ahora lles levou vámonos allí. nada de tempo. Nada, O que- ben o o que biches. durou o programa. Mira Mira. como lle rela. Oh, Ah, sí. este é o detalle como top, no? Aí é que un ovo... O detalle de nivel. Sí. Cando lle relas así o viño por riba... Oh. Mira, isto non solamente queda bonito, sino despois ligache a salsiña, quedache máis grosiña. E dalle sabor. E dalle moito sabor ao prato. Claro, claro. Ai, que maravilla, que bonito che quedou. Quedoulle moi bonito, Sí, sí. Listo. Sí, sí, Tere quería ideas e ideas temos hoxe no programa, Sí. Para as conservas. Eu creo que podes falar con ela. Sí. A ver que lle parece. Sí. Podes ir, sí. Sí, dime, Cando Cañotas, queiras. podes marchar. Cañotas, podes marchar. Perfecto, pois marcho Falar con con Tere. Tere. Veña, imos Es co público una de Voltas co Prato. El trabajar Hola, Tere, que tal? Vou me sentar aí ao teu lado, vale? Poño con ela, xa que está aquí connosco. Hai sitio. A ver, Pois hai sitio. oi, conservas e ademais, vos conservas, parece que temos hoxe no programa. Ti que... Bueno, a min gustame to. Claro, Sei. pero antes non te preguntei, pero eres máis de sardiñas? Pero hai que probar. Claro, porque o mellor... Ti date conta que, por exemplo, cos garabanzos había as sardiñas. Sardiñas. Que o está vendo a xente na casa, xusto agora menos, fixademos, os dous pratos, Por un lado o de Xulio Mato, á esquerda das súas pantallas, á dereita, o de Begoña Vázquez. Pero é que Xulio meteu os mexilóns e as favas. As favas tamén así. As favas gustan. A mí todo. Mas, Bueno, que a legume a ti gustache todo. todo. Pois vas ter que probar. A ver. Así que nun minuto chámote, vale? Moi ben. Un aplauso para Tere, que está con nos, con a volta co prato. Veña, vamos con Xulio Mato. Gracias. A ver, don Xulio, Bueno, don Fran, que tal? moi ben, Como vas? moi ben. Xa repousou, xa ligou a salsiña, ves? A salsiña está moito máis espesa. Está espesiña. Sí que é verdade. Mira, isto é un espectáculo, Mira, ahora vamos poñer. Oi, increíble as como recende... Si a xente lle gusta os cabeche, Claro. si che gusta os cabeche... E se non che gusta tamén porque está moi suaviño. No, pero que decía, se non che pero gusta, sí. poderos facer ao natural, sen os Claro, cabeche. claro, colles os mexilóns ao Colles natural. os mexilóns ao natural e xa está. E xa está. Sí, sí. E agora, pois, collemos un poquinho de touciño para que non lle quede todo por aí. Sí, sí. E despois a mí gustaría moito botar as ervas ao final, unhas erviñas picadas para potenciar así os... Mira que eu O frescor. moitas veces, Xulio, chego á casa e digo, dica, olvídeme de pasar polo súper ou tal, ou comprar algo rápido. Sí. E tendo estas cousas. Que ademais son económicas, porque ainda que nos parezcan caras, temos que pensar que temos un peixe recién feito por os sistemas de calor que lle dan para conservalos, está recién feito e enfriado enseguida para poderlo conservar. Pido un fortísimo aplauso para este espectáculo de guiso que fixo don Xulio Mato. De guiso. Vamos con Begoña, venga, vamos alá. A ver como lle quedou a esta muller, que eu creo que tamén pinta moi ben, Aí vou.
Mira. Ala, que chulo che quedou o prato, eh? Bueno, que é a... Mira, que pintaza, que rápido, que sinxelo. Aí tedes garbanzo, pataca, todo en conserva, ese... Esas sardiñas, ese ovo. borrelado... Botaxe por riba que era perixel ou que Un pouquiño de perixel, Un pouco sí. de perixel. Sempre lle ben. Que auténtica maravilla. Que auténtica maravilla. Espectacular. Polo tanto, tamén pido un fortísimo aplauso para a inigualable Begoña Vázquez. Que maravilla. E aproveito para facer a pregunta de concurso. Begoña, atenta, eh? Atenta. Ti escoita, estás atenta, a ver. Estou atenta. Concéntrate. Estou atenta. Pon a mão aquí, concéntrate, aí está. Pensa. Que peixe utilizaches no guiso? A sardinilla. Sí. Sí, Pero saleuche seguro? segurísimo. Sí. Que peixe utilizaches no guiso? Sardinilla. Moi ben, 664-483-419. Sardiñas é o que utilizou Begoña, 50 euros que podedes gañar os da casa. E chegou o momento de que se levante Tere de Ordes. Un aplauso para ela, vamos alá. Ai, Tere. Súper importante, tire para diante, ponte aquí. Súper importante cociñar con conservas, falar da conserva ben, porque sempre dicimos e insistimos moito que a conserva está moi ben, é saborosa, é moi sana, e ademais, nós temos unha industria conserveira espectacular. É moi importante para Moi Galicia. importante en Galicia, así que temos que potenciala, e nós dende aquí tamén cociñamos con conserva, así que Tere, cando queiras, podes decirlle a Galicia que está riquísimo probando. Vamos a ver, vamos a ver. Vamos alá. Vamos alá. Que maravilla, primeiro programa, despois do verán, o sea, do verán, do Nadal. Do Nadal. Imos a Sarria. Fernando, que tal? Boa tarde. Boa tarde, cañotas. Como estás? Bueno, aquí empezando a... Home, espero que o leves mellor do que empezaches, porque empezaches como, bueno, empezando aquí máis ou menos. Que che parecen os pratos que estamos facendo? moi ben, moi ricos, e agora con este frío. Claro, é que co frío que fai estábamos falando nós de que veñen moi ben estes potaxes, verdad? Sopas e demais, estes guisos que estamos facendo. Quenta cho corpo. Quenta cho corpo. Fernando, ti cal pensas que vai gañar? Pois os dous teñen moi boa pinta. Ya. Quizás o de Xulio. Anda, moitas gracias. A ver, mini punto para Xulio Mato, a xente de Sarria vai con Xulio. Bueno, Imos alá. un de Sarria. Un de Sarria. Un de todo. Pero nós decimos a xente xa en xeral. Vale. Todo Sarria vai con Xulio. Fernando, por 50 euros, que peixe utilizou Begoña no seu guiso? A sardinilla. Moi ben. 50 euros que van para Sarria. Bueno, Fernando, un bico moi grande. Agardo que se portaran moi ben os reis, vale? Moi ben, gracias. Veña, hasta loguiño. Hasta logo. Chao. Pois xa o ben, señores, cociñamos dous pratos espectaculares, eh? A verdade é que a conserva é moi versátil, moi útil, faremos máis cousas, non? Con conserva. Sí, además gustanos. Pero chegou o momento da verdade, o momento no que Tere de Ordes, que tiña certa preferencia polos mexilóns, a ver que é o que pasa. Dádeme as maus. Señoras e señores, Tere de Ordes, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Don Xulio Mato cos seus mexilóns. Porque me Bueno, encantan. por qué? Porque me gustan máis que as sardinhas. Porque así en xeral, non? Sí, en xeral. Gustouche máis. Bueno, pasáchelo ben? Moi ben. Sí, Como disfrutaste. sempre, Fran, como sempre. Espero que sexas quen de facer as receitas na casa, eh? Sí, este, Sí? Estábamos dous vos. de además son maravilla. moi sinxelas. De maravilla. Xulio Mato, por que crees que lle gañaste? Porque lle gusta máis os mexillóns. Vale. Bueno, non pasa nada. As túas receitas estarán nas nosas redes sociais, como sempre. Síganos en @voltascoprata. Ali teremos todo pendurado para todos vos. Vémonos mañán, como sempre, aquí, no Voltas co Prato, a Televisión de Galicia. Queden coa galega, queden coa hora galega. Chao. Hasta mañán.